O Enobús xa circula polos recursos enoturísticos da comarca do Salnés. Esta mañá a actividade do Concello de Cambados celebrou a súa viaxe inaugural deste 2018, que chega con varias novidades. Vai ser durante o mes de xullo e agosto, todos os días, de luns a venres. Este ano temos novidades importantes, como son a imaxe de Gogue, como a imaxe do Enobús, e tamén hai algunha novedade, como son as catas de espumosos na visita ao Museo do Viño, e tamén este ano, e aquí xa por primeira vez hoxe, tamén cando se visita a adega, pois os últimos 5 ou 10 minutos, pois os amigos, a Fundación de Amigos do Camiño Portugués de Santiago tamén nos van a facer unha breve reseña pois das variantes ou das rutas xacobeas que pasen preto desa adega que estemos visitando. Representantes de adegas de empresas organizadoras de eventos e do sector turístico foron os primeiros viaxeiros deste Enobús, que tivo como primeiras paradas a Fundación Manolo Paz e a adega cambadesa Don Olegario. E a verdade é que un produto, pois eso, son 2 horas e media, un produto ameno, un produto que dinamiza un pouco a produción e a oferta enoturística en Cambados, e aínda que temos estes días mal tempo, pois bueno, xa se están comercializando na oficina de turismo os tickets de venta. Aí hai, pois para os nenos, para as familias, hasta 9 anos teñen entrada gratuita e de 10 a 17 van a ter un custe de 6 euros e os adultos 12 euros. Os tickets para participar desta experiencia enoturística xa están á venda e dende o Concello agardan que a fórmula supere incluso o éxito do ano pasado. Este é un produto enoturístico, un produto que queremos integrar experiencias, os nosos recursos naturales, paisaxísticos e combinalos coas visitas ás adegas. E, bueno, esperamos que este ano pois sea tan exitoso, polo menos, como o ano pasado. Mañá o Enobús 2018 realizará a súa primeira viaxe con visitantes. As entradas xa están á venda e, ademais da visita a unha adega, achegaránse ata o Museo do Viño, que acollerá unha das novidades desta edición, a cata de escumosos de Rías Baixas.